Bueno, bos días. Empezamos. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. Ai, perdón, un momentiño. Perdón, decía, empezamos ahora con todos os acordos enriba do atril. O primeiro acordo, non un acordo, é un balanzo presentado pola Consellería de Facenda unha vez rematadas a todas as operacións para peche do exercicio orzamentario do ano 2025. A primeira conclusión deste peche é que o exercicio orzamentario finalizou nunha situación de equilibrio, sen déficit e con execución prácticamente do 100% do orzamento que entrara en vigor o 1 de xaneiro do ano pasado. Os datos, a execución exactamente do 97,4%. Hai que ter en conta que hai unha serie de este non chegar ao 100% se debe, na súa práctica totalidade, a que estaban consignados fondos europeos que teñen un período de execución máis aló da propia anualidade. Por lo tanto, poden ser executados tamén pois neste ano, incluso máis adiante, e iso dá lugar a que non se producira unha execución do 100%, pero en ningún caso quere decir que esos fondos non se vayan a executar finalmente. O saldo fiscal positivo, o saldo fiscal é positivo, é dicir, a diferencia entre o ingresado e o gastado é positivo, cun 0,11%, a previsión era 0%, diferencia entre ingresos e gastos, por lo tanto, incluso é máis favorable e ese saldo positivo se pode adicar, de feito, se está adicando xa no ano 2026 as prioridades que estimamos que están baseadas sobre todo nos servicios sanitarios e de carácter social. A ratio entre débeda e PIB é de un 13,9%. Está por debaixo da que había no ano 2012 e xa cumplimos este obxectivo de estar por debaixo do 14% está fixado para o ano 2029, por lo tanto, acadamos o obxectivo de baixar a débeda por debaixo do 14%, 4 anos antes do que estaba previsto. E o aforro bruto, que é a diferencia entre os ingresos correntes que ten a Xunta de Galicia e os gastos correntes que ten que asumir, é favorable en 1.359 millóns de euros, que é o que podemos adicar a investimentos e é o que nos coloca cun esforzo investidor entre as tres comunidades autónomas que máis investiron en relación ao seu orzamento de todo o Estado. E o noso esforzo investidor un 14,6%, que está moi por enriba da media estatal e da media das comunidades autónomas, do que inviste o Estado e do que invisten as comunidades autónomas. Seguimos sendo unha das comunidades autónomas no grupo das tres que con máis axilidade pagan os proveedores, 15,3 días de media, que son 11 días menos que o promedio estatal. E, bueno, estas cifras teñen moitas consecuencias positivas, aparte de que o superávit se poda dedicar a prestación de servicios de carácter social, a que nos permite un esforzo investidor aínda maior, pois, como xa teño dito en outras ocasións, isto permite que as axencias de calificación crediticia melloren, xa melloraron a posición de Galicia e, polo tanto, cando teñamos que facer novas operacións de endevedamento sempre do déficit, dentro do límite do déficit cero, os xuros os que podamos facela son sensiblemente menores. Durante estes días a Consellería de Facenda desglosará máis polo miúdo estes datos, pero eran estes datos os fundamentais que hoxe coñeceu o Consello da Xunta de Galicia, como digo, respecto ao peche orzamentario do ano 2025. Outro informe presentado pola Consellería de Facenda se refire ao minuto resultado das convocatorias de oferta de empreo público, as OPEs. Convocadas pola Xunta de Galicia respecto á súa administración xeral. Saben que están estas e despois está a que se refire á OPE do Sergas. Esta que lles vou a dar agora mesmo se refire á administración xeral, incluído o Servicio Galego de Saúde, que ten a súa propia OPE. O que di este balance é que cando remate o ano 2026 no que estamos, é dicir, non chegando a 3/3 da legislatura, xa estarán convocadas máis do 80% das prazas que se comprometeran a principio de legislatura. Anunciamos 4.000, perdón, e xa estarían, antes de que remate este ano, convocadas, moitas delas adxudicadas, 3.296. Desas 3.296, 2.029 están na oferta de emprego público deste ano. Por tanto, as que restan hasta ese número xa foron convocadas en exercicios anteriores. Destas 2.029 que corresponden á oferta de emprego público do 2026, vanse convocar en xaneiro, xa están, perdón, vanse convocar, no, xa se convocaron en xaneiro 539, que son as que corresponden ao Servicio de Protección e Defensa contra lumes forestais, por lo tanto, facíamolo con tempo para chegar á temporada con todos estes temas en marcha xa. As outras 1.490 restantes non tiñan a urxencia das que acabo de dicir, esas 539 para lumes forestais, as outras 1.490 iránse convocando a partir do vindeiro mes, a partir do mes de abril. E os primeiros exercicios destes procesos selectivos destas plazas que imos convocar a partir de abril, desas 1.490, vanse realizar os primeiros exercicios, daremos un calendario para facilitarlle o traballo e a preparación aos opositores, pero o primeiro mes onde haberá exercicio será no mes de outubro e rematarán as que máis alonguen este proceso como moi tarde en setembro do ano 2027, e mentras irán rematando moitos outros procesos selectivos. <clears throat> Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Política Social, hoxe acordamos destinar 736.000 euros para financiar as 4 unidades de apoio a menores de 6 anos que mantén en funcionamento a Asociación Galega de Atención Temperá gracias ao apoio da Xunta de Galicia, gracias a este apoio de 736.000 euros. Para rapaces que teñen problemas de desenvolvemento na infancia, nas primeiras idades, co obxectivo de previr ou cando menos mitigar futuras situacións de dependencia, funcionan estas unidades de atención temperá que complétase co traballo que fai a Rede Galega de Atención Temperá, que supón a maiores destas 4 unidades, 50 unidades máis que funcionan en 200 concellos e que atenden a máis de 6.000 familias. Pero o acordo de hoxe para destinar, como decía, 736.000 euros estas 4 unidades de apoio que mantén a Asociación Galega de Atención Temperá. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, coñecimos un balance da incidencia da tuberculose en Galicia que revela que o número de casos, afortunadamente, foise reducindo na última década, reducindo sensiblemente a metade, un 50% menos dos que había hai algo menos de, bueno, durante os últimos 10 anos. 310 novos casos, que, como decía, é un 48% menos dos que había no ano 2015. 310 novos casos, no ano 2015 había ao redor de 600, o cal acredita un bo funcionamento do programa galego de prevención e control da tuberculose. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos destinar 150.000 euros para promover e impulsar a traxectoria e o traballo de artistas e grupos musicais en Galicia, para cubrirlle os gastos de grabación, estudos de mercado, imaxen de marca, distribución dos seus produtos. E á hora de conceder estas axudas, pois, avaliaríanse varios factores, entre eles a traxectoria anterior, formación musical, uso do galego nas súas composicións ou maior presencia femenina cando se trate de grupos. A proposta, cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, acordamos investir 6,5 millóns de euros en dúas liñas de axuda que van dirixidas a melloras en establecimientos turísticos e a que os pequenos concellos poidan realizar infraestructuras ou mellorar as que teñen en materia turística. Decía que son dúas liñas de axuda, 6,5 en total, 4,5 millóns. Para estabelecementos turísticos de aloxamento e restauración, para que podan seguir facendo melloras, ampliacións, todo aquelo que faga que mellore estes establecementos, os seus recintos, obras de embelecemento, obras necesarias para obter certificados de calidade, e os outros 2 millóns dirixidos, como decía, a concellos de menos de 10.000 habitantes para que realicen actuacións en recursos turísticos do seu municipio, ou ben para mellorar a súa conservación, facer reparacións, ou ben para crear outros recursos turísticos novos. A proposta da Consellería de Emprego, hoxe acordamos destinar 8,5 millóns de euros para que concellos e entidades sociais, sobre todo o terceiro sector, poidan contratar orientadores laborales, que son profesionais que asesoran de xeito personalizado as persoas que buscan un traballo, que queren mellorar o seu itinerario laboral, mellorar de posto de traballo. Por tanto, lles informan sobre o mercado de traballo, cursos formativos, itinerarios para cada persoa. Xa existen estes profesionais nas oficinas públicas de emprego, 140, e completamos esa rede con 260 orientadores máis que traballarían nos concellos donde poidan estar contratados e entidades sociais. Achegamos ata 33.000 euros por contrato e con elo queremos ofrecerlle acompañamento personalizado pois a todos os desempregados que existen en Galicia, que poden ir aos servicios públicos da Xunta ou ben a esta rede que se establece con estes máis de 250 orientadores a maiores. A proposta da Consellería de Educación, seguimos apostando polos campus de especialización. En Galicia hubo o primeiro campus universitario en toda España, o campus industrial de Ferrol, o primeiro campus especializado, e despois fóronse engadindo outros dous máis, o campus AU en Ourense e o campus Terra en Lugo. E a este último, o campus Terra en Lugo, é o que afecta este acordo de hoxe. Acordamos investir 4,7 millóns de euros nun convenio coa USC, do que depende este campus, para seguir reforzando o traballo que se fai no campus Terra de Lugo. Xa teñen aportacións anteriores por orde de 13. No, con estes 4,7 millóns chegaríamos a 13,5 de axudas da Xunta de Galicia para o funcionamento deste campus Terra. E, bueno, este campus, como saben, está centrado no ámbito da agricultura, esa é a súa especialización, a gandaría, o medio ambiente e a veterinaria. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos un importante acordo con Horizonte 2030, dende este ano 26 ata o ano 2030, que os cartos e as dotacións necesarias para desenvolver a Estratexia Galega da Paisaxe. Son 200 millóns de euros aportados por varias consellerías e coordinados e englobados nesta Estratexia Galega da Paisaxe, que o que busca, pois é eso, situar a paisaxe como eixo central nas políticas autonómicas que afecten, pois, o noso medio ambiente e o noso entorno. Unha folla de ruta que asegure que a Xunta, cando é necesario, actúa sempre preservando e tendo en conta os criterios paisaxísticos e a incidencia e repercusión na contorna das políticas que executemos. Por facerles un desglose, son máis de 30 actuacións, 71 millóns de euros para a posta en valor do patrimonio paisaxístico, pois estableceremos requisitos paisaxísticos que teñen que cumplir, pois, por exemplo, os establecementos turísticos do litoral, ahora que asumimos a competencia, e otorgaremos as correspondentes axudas para que sexa así, para que se cumplan eses requisitos, e tamén haberá actuacións para restaurar a contorna de ríos e humedais, e tamén para rehabilitar infraestructuras como pontes, pasarelas peonís ou mellorar sendeiros e zonas de descanso en sitios especialmente sensibles do punto de vista paisaxístico. Outros 56 millóns de euros irán para garantir a integración da actividade agrogandeira no entorno no que se desenvolve e, polo tanto, incidiremos na rehabilitación de soutos, na ordenación e planificación de terras agrarias, tamén cunha visión, cunha orientación á prevención dos lumes forestais, e tamén estes 56 millóns de euros irán dirixidos a reducir o risco de inundacións e a habilitación de novas zonas inundables, como estamos facendo últimamente. E despois, 50 millóns de euros irán para unha actuación que se está convertindo en un eixo central con moitísima aceptación, por parte tanto de concellos como de particulares, que é a promoción do chamado fermosismo, ou, se queren, a loita contra o feísmo. E, polo tanto, irán 50 millóns de euros para renovar fachadas e cubertas, ou para que os concellos construan novos ou rehabiliten espazos públicos que xa existen con criterios de conservación e estética paisaxística. Outros 11 millóns para restaurar zonas afectadas por incendios forestais ou para recuperar zonas naturais que foron alteradas pola man do home, pois, por exemplo, rehabilitación de antiguas zonas mineiras, pasos para animais en lugares onde existían e foron eliminados, pois, por exemplo, pola construción de unha estrada, dunha pista asfaltada, e, finalmente, 19 millóns de euros de aquí ao ano 2030 para campañas de concienciación e tamén para establecer cursos de formación e recomendacións técnicas para que os criterios paisaxísticos sexan tidos en conta na elaboración de proxectos constructivos ou de actuación sobre o terreo. Hoxe coñecimos tamén un informe balanzo presentado pola Consellería de Medio Rural que revela que, respecto ás zonas que resultaron queimadas nos lumes de agosto do ano 2025, principalmente en agosto, a Xunta actuou en casi 6.500 hectáreas, retirando madeira afectada, protexendo o monte das Escorrentías e tamén realizáronse melloras e reparacións en máis de 100 quilómetros de pistas forestais. Actuamos por unha banda en máis dun cento de hectáreas para protexer os solos afectados e evitar escorrentías, basicamente coa técnica do mulching, ou establecendo barreras de biomasa. E tamén, como decía, actuamos en máis de 100 quilómetros de pistas forestais, limpando cunetas, reparando obras de paso, axeitando firmes se estaba moi deteriorado, e tamén, en paralelo, seguimos coa recollida de madeira que aínda tiña valor comercial en 6.200 hectáreas, onde foi posible, según este balanzo, vender un volumen de máis de 900.000 metros cúbicos de madeira. Varias actuacións en materia de vivenda. A primeira, unha construción, aprobamos hoxe o proxecto de trazado, posteriormente a licitación, para construír unha glorieta na estrada AC a Coruña 418, ao seu paso polo Concello de Malpica. É un investimento de algo máis de 300.000 euros, 330.000, e o obxectivo é reducir a velocidade. Estamos falando dunha zona onde existe un colexio público, un centro cívico, e ao final dunha vía interurbana, polo tanto, os vehículos iban con bastante velocidade, o obxectivo é reducir esa velocidade, nunha recta que dá entrada directamente ao municipio e a eses centros que acabo de sinalar. Para eso vaise habilitar unha glorieta 330.000 euros. E despois hai outros acordos en materia de vivenda, como sempre, para cumprir o obxectivo marcado que coñecen de duplicar o parque público de vivenda ou favorecer a construción de vivenda en colaboración público-privada para chegar a ese obxectivo de máis de 20.000 por ese sistema. Na construción directamente promovida pola Xunta de Galicia hai dous acordos. Un, 8,7 millóns de euros para licitar a construción de 30 vivendas no Concello de Teo, nunha parcela que previamente xa nos cedera o Concello, na zona da Ramallosa. Hoxe sale a licitación e a previsión é que estean rematadas antes de que remate o ano 2028. E outro acordo de promoción directa volve a ser no Concello de Vigo, onde estamos facendo unha das grandes esforzos, probablemente o maior que está facendo a Xunta nas catro provincias para promover vivenda pública, localizado outro no consello anterior, creo que era, recordarán que aprobamos o PIA, o Proxecto de Interés Autonómico, para construir en público-privada no ofimático de Vigo 2.000 vivendas protexidas, con algún tipo de protección social, pero este acordo, xa digo, non en público-privada, está dentro do obxectivo das 4.000, para construir directamente pola Xunta de Galicia, e este acordo se refere a 172 vivendas públicas en San Paio de Navia, en Vigo, 37,2 millóns de euros, e tamén licitación de obra. Con esto xa están licitadas 215, xa temos en marcha construíndose 309, e a nosa intención é que antes de que remate este primeiro semestre deste ano, traer a licitación 400 vivendas máis en San Paio de Navia. E outro acordo, que este sí que é de colaboración público-privada, dentro da Estratexia Galega de solo residencial para chegar a esas 20.000 vivendas protexidas en colaboración público-privada executadas por promotores ou cooperativas, hoxe acordamos declarar proxecto de interese autonómico, igual que fixemos co ofimático de Vigo a semana pasada, Unhas parcelas no Concello de Arteixo para construír 160 vivendas que terán, na súa maioría, na súa gran maioría, algún tipo de protección. Está na zona de A Baiuca e con este PIA xa son tres os aprobados en Galicia, outros nove están en tramitación. Os aprobados son o de hoxe, o de Arteixo, o da semana pasada en Vigo, no ofimático, e o que xa se aprobou hai un tempo no barrio do Sagrado Corazón en Lugo. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos a declaración dun PIA, pero un PIA industrial. Os que me está referindo agora que afectan a vivenda son PIAs urbanísticos, é outra normativa, normativa de carácter urbanístico, e esta está orientada, aínda que ten a súa derivada urbanística, ahora o explicarei, teñen unha finalidade industrial, é para, sobre todo, facilitar que poidan seguir crecendo dentro da legalidade urbanística industrias que no seu día se fixeron nun chan o que lle faltaba calificación ou o chan que tiñan ao lado non a tiña, polo tanto, ahora poderían ter un problema agora de seguir medrando. Polo tanto, o que facemos hoxe foi declarar proxecto de interese autonómico a ampliación que a firma Prefabricados Santa Comba quere realizar nas súas instalacións que ten no Concello de Santa Comba. Esta firma pretende incrementar nun 70% o espacio actual da súa fábrica para poder seguir, dedícase á fabricación de produtos prefabricados do formigón, quere investir ao redor de 6, 7 millóns de euros, chegar aos 100 traballadores, e para eso é necesario poder seguir medrando e para eso é necesario facer esta declaración, esta aprobación de PIA, para darlle unha solución a nivel urbanístico a esa necesidade de crecemento. Seguimos coa Consellería de Economía. A Consellería de Economía presentou unhos datos para coñecemento do Consello, que terán á súa disposición, donde acredita o bo momento do emprego industrial en Galicia. De feito, bátese un récord, nunca hubo tantas persoas traballando no sector industrial en Galicia. Falamos de 192.000 traballadores, e medramos bastante por riba da media española. Pechamos 2025, según este informe, con 192.300 traballadores, que é un 5% máis que no ano anterior, 192.300 traballadores no eido industrial, e o que é o mesmo, un de cada seis postos de traballo en Galicia traballan en algún tipo de industria, en algún tipo de posto de traballo relacionado co sector industrial. 16,4%, a media nacional é sensiblemente inferior, 13,5, máis de 3 puntos por debaixo. Fomos, ademais, a terceira comunidade autónoma no 2025 en toda España con maior incremento do IPI, do Índice de Produción Industrial, un 6,5% máis que no 2024, e superamos en 4 puntos ao crecemento industrial medio registrado en España no 2025. Nós, un 6,5, o crecimento medio nacional non chega ao 3, 2,8%. Por lo tanto, estes datos económicos avalan, primeiro, o empeño do Goberno da Xunta de Galicia en seguir buscando oportunidades industriais, que en Galicia ten capacidade para atraer novos proxectos industriais, e tamén o éxito das políticas desenvolvidas ata agora. Basicamente, por resumirlles, o desenvolvemento dos plans directores en materia industrial, declaramos nove sectores estratéxicos, que son automoción, naval, logística, industrial, metalmecánico, sector das TICs, industria forestal, industria alimentaria, textil e construcción. E agora mesmo xa a automoción naval teñen os seus plans directores aprobados e estamos na elaboración a piques de aprobar os demais ata chegar a eses nove. O funcionamento de axilización de trámites e de plazos a través dos PIE demostra tamén que está dando resultado. Na actualidade hai 4 PIEs aprobados e outros 14 en distintas fases de tramitación. E, por último, as liñas de axuda directas ao tecido productivo galego tamén se están amosando eficaces e, polo tanto, temos estas cifras de balance industrial que son francamente positivas. Dous acordos de sanidade, antes do último acordo que explicará a conselleira, un ten que ver o esforzo que seguimos facendo en compra centralizada que supón aforros importantes. Hoxe acordamos autorizar a contratación por 12,5 millóns de euros de produtos que permiten controlar os sangrados durante a cirurxía ou os procesos postoperatorios. É a primeira vez que isto. Se vai comprar de xeito centralizado máis de 100.000 unidades e isto vai permitir un aforro de máis de 723.000 euros cada ano que dure a vixencia deste contrato de compra centralizada, que en principio pode chegar ata os 5 anos. 723.000 euros de aforro anual por ese sistema de compra centralizada, 12,5 millóns de euros. E o outro acordo en materia de sanidade é o que nos levou a destinar 15 millóns de euros para a contratación do servizo de hemodiálise extrahospitalaria na área sanitaria de Vigo. Un contrato durante 3 anos en que nos últimos anos intensificouse a posibilidade de que os pacientes que teñan que seguir un tratamento de enfermidade renal, que teñan que someterse a sesións de hemodiálise ás veces varias veces por semana, xa non teñan que desplazarse aos centros hospitalarios, o poidan facer nos seus centros de saúde, moito máis perto, máis cómodo, e tamén, incluso, nalgúns casos, nos seus propios domicilios. A previsión é que con estes 15 millóns de euros durante 3 anos se beneficien ao redor de 250 pacientes na área sanitaria de Vigo. O obxectivo é realizar unhas 35.000 sesións de hemodiálise cada ano dos 3 anos que dura este contrato. Hemodiálise fora dos recintos hospitalarios como se facía ata non hai moito tempo. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo a conselleira, ten que ver coa intención da Xunta de Galicia de seguir reforzando a atención dos menores e dos adolescentes e a garantía dos seus dereitos. Galicia conta con ao redor de 350.000 nenos e nenas menores ata tamén na edade de adolescencia que necesita unha lei específica e que ata de agora non a tiñan. É certo que había disposicións que se referían a eles, pero estaban desperdigados por varias leyes. Por lo tanto, ahora concentrámonos todos nesta lei de infancia e adolescencia e aproveitamos, ademais, para introducir novedades importantes. Hoxe, por lo tanto, acordamos iniciar a elaboración da futura e primeira Lei de Infancia e Adolescencia de Galicia, que o que busca é reforzar a atención e protección dos menores e poñer a infancia e a adolescencia no centro das políticas da Xunta de Galicia. Hai varios obxectivos, o explicará a conselleira, pero eu que un dos primeiros é seguir reforzando o acollemento familiar como método preferible a que os nenos e nenas teñan que vivir nun centro dependente da Xunta de Galicia. Eso, se non hai outra solución, sería a vía, pero apostamos moito máis polo acollemento e, polo tanto, porque os nenos e nenas poidan estar nun entorno familiar. En esta liña, unha das principais novedades, ata de agora non era posible, é que cando un neno ou nena está en acollida familiar e pase ao sistema de adopción, a familia que o estaba acollendo terá preferencia sobre calquera outro para a hora de adoptalo. Xa digo que a toda agora isto non era posible, non era práctica que se estaba observando. Pero para máis detalles dou a palabra á conselleira. Bueno, moitas gracias, presidente. Moi bos días a todos, a todas. Como ben saben, a atención aos nenos, ás nenas e aos adolescentes é unha das prioridades para a Xunta de Galicia, pero sobre todo é unha das prioridades para toda a sociedade galega. Protexelos, garantir os seus dereitos e que poidan exercelos libremente é un mandato universal polo que traballamos cada día dende o Goberno galego. A este obxectivo responde precisamente esta nova Lei de Infancia e de Adolescencia de Galicia, cuxa tramitación iniciamos hoxe mesmo. Esta mesma semana imos abrir a consulta pública previa ao anteproxecto desta iniciativa legislativa, dando, polo tanto, a partir de agora un prazo de 15 días para que todas as entidades sociais de Galicia e tamén particulares presenten as súas propostas. Como decía o presidente, esta será a primeira lei específica dirixida á infancia, dirixida á adolescencia, que terá a nosa comunidade, porque ata agora todas as novidades, todas as modificacións normativas que afectaban ao ámbito da infancia e da adolescencia foron incluídas noutro tipo de leis autonómicas, como podía ser esa lei de apoio á familia do ano 2011 ou a lei de impulso demográfico do ano 2021. Pero o certo é que Galicia non tiña ata o momento ningunha lei específica propia dirixida á infancia e dirixida á adolescencia, pero sobre todo non tiñamos esa lei adaptada á realidade na que se aborda a atención á infancia, na que se aborda a protección integral dun colectivo especificamente vulnerable, no que se englobaba tamén todas as actuacións que deben de realizar e garantir os seus dereitos e, sobre todo, o réxime de infraccións e sancións en materia de infancia na nosa comunidade. O obxectivo é que Galicia dispoña a partir de agora dunha lei moderna, dunha lei adaptada ás novas realidades sociais da nosa comunidade, pero sobre todo dunha lei que poña sempre o foco na infancia e sobre todo que a poña a toda ela no centro da actuación de todas as administracións públicas. Os principais destinatarios desta lei, o decía o presidente Rueda, son os máis de 365.000 menores de idade que residen na nosa comunidade, pero, sen dúbida algunha, terá impacto en toda a sociedade galega, porque a protección e tamén o apoio a nenos e adolescentes, como ben saben, é unha tarefa de todos e de todas. E debe entenderse como unha responsabilidade na que participan directamente as familias, os profesionais de múltiples ámbitos, ámbitos como educativo, ámbito sanitario, pero tamén, decíamos, as distintas administracións públicas da comunidade. Queremos, polo tanto, que este sexa un anteproxecto de lei aberto, participativo, no que se inclúan todas as achegas de toda a sociedade galega e que acade o maior consenso posible. Non obstante, temos o propósito de incluír neste anteproxecto as seguintes novidades. En primeiro lugar, esta lei vai a servir para potenciar, como decía o presidente, o acollemento familiar como unha fórmula prioritaria de protección dun menor cando este non poida vivir coa súa familia de orixe. Galicia xa ten actualmente unha das mellores ratios a nivel nacional en materia de acollemento familiar. Somos nestos momentos a segunda comunidade autónoma, gracias á solidaridade de 928 familias que acollen nos seus fogares, nas súas casas, a 1.121 nenos. Polo tanto, a todas as familias quero aproveitar hoxe esta oportunidade e darlle novamente as gracias pola súa permanente implicación, pero sobre todo polo coidado e a educación de tantos e tantos nenos e nenas. Pero non nos conformamos e queremos seguir mellorando estas cifras que temos ata agora, porque, como ben saben, non hai mellor fogar para un menor que no seo dunha familia. O obxectivo final que ten a Xunta de Galicia é que todos os nenos e nenas de Galicia teñan a oportunidade, como decíamos, de medrar nunha casa, de medrar nun fogar, especialmente todos aqueles nenos que teñen menos de 6 anos. En segundo lugar, en este sentido, quero avanzarlles que a lei incluirá tamén unha reivindicación que nos veñen facendo desde hai ben de tempo as familias acolledoras galegas, que o neno poida permanecer no seu fogar se se decide que saia en adopción. Galicia vai a regular por primeira vez o que chamamos a dobre valoración das familias acolledoras, que é unha demanda histórica de todas estas familias. Polo tanto, se lle vai a dar prioridade a que o neno permaneza coa familia acolledora sempre que se reúnan esas dúas condicións: o desexo de adoptar da familia acolledora e tamén que o personal técnico de menores da Xunta de Galicia o considere conveniente. Isto favorecerá a continuidade do neno ou da nena na mesma contorna familiar, non sacalo desa casa para ir a outra, evitando, polo tanto, ruptura abrupta dos vínculos familiares. E ata agora, como decíamos, pois isto non estaba permitido, non era posible, senón que estas dúas valoracións eran procedementos completamente diferentes. As familias ou acollían ou as familias adoptaban, e non era posible tramitar ou transitar de un proceso cara ao outro. En terceiro lugar, a lei tamén recollerá por primeira vez en Galicia a creación dun rexistro de familias acolledoras e adoptivas para mellorar precisamente o control e o manexo de todos os datos de todas estas familias, tal e como viña tamén reclamando este colectivo de familias. En cuarto lugar, regularanse todos os tipos de medidas de protección á infancia, as tutelas, as gardas, e permitirá, polo tanto, mellorar a coordinación entre as distintas administracións que traballan nesta materia. Como ben saben, a Xunta de Galicia ten a competencia en casos de risco grave ou desamparo para o menor, mentres son as administracións locais a través dos servicios sociais de base os que traballan no ámbito do risco leve de todos estos menores. Esta lei, a partir de agora, servirá para reforzar ese traballo conxunto entre dúas administracións, a autonómica e a local, para que poidan realizar a defensa permanente dos dereitos de todos os nenos e tamén dos adolescentes. En quinto e último lugar, unha novidade tamén moi relevante é que esta lei suporá un cambio de paradigma na defensa da infancia. Ata agora, a actuación da Administración estaba enfocada sempre na cobertura das necesidades de todos os menores de Galicia e esta lei vai a cambiar ese enfoque, xa que está diseñada na idea de garantir os dereitos de todos os nenos, de todas as nenas e adolescentes dende que nacen, tal e como establece a Convención dos Dereitos do Neno de 1989. En todo caso, o obxectivo é que sexa unha lei moi participada, como decíamos, en a que se traballará da man da sociedade civil, especificamente de todas as organizacións do ámbito da infancia e entidades que traballan permanentemente neste sector, así como na protección dos dereitos e tamén no coidado dos máis vulnerables, dos máis pequenos de Galicia. En realidade, como ven, as principais novidades que queremos introducir nesta nova iniciativa lexislativa responden xa ás demandas e reivindicacións dos distintos axentes do sector cos que estamos dende a Consellería en permanente contacto. Unha iniciativa lexislativa, como dicíamos, que comeza hoxe a andar no Consello da Xunta de Galicia, comeza o seu percorrido. O seguinte paso é a inminente apertura dunha consulta pública previa para recoller precisamente todas as achegas da sociedade galega respecto aos contidos que queren que se inclúan nesta lei galega, e o terceiro paso será xa a elaboración participada do anteproxecto de lei, escoitando permanentemente as entidades máis representativas do sector, como pode ser UNICEF, a Plataforma de Organizacións da Infancia, asociacións de familias acolledoras, asociacións de familias adoptivas, organizacións profesionais, entre outros. O obxectivo é aprobar o anteproxecto desta Lei de Infancia e Adolescencia de Galicia no segundo semestre deste ano para a súa remisión ao Parlamento de Galicia. Sen máis, moitas gracias e quedo a disposición por si hai algunha dúbida. Bueno, pois moitas gracias. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Dúas cuestións. A primeira, hoxe hai unha xornada de folga na atención primaria, unha folga indefinida que se une ás que houbo nas semanas pasadas. Quería preguntarlle se lle preocupa esta sucesión de folgas na sanidade e se ten previsto a Consellería ou o Goberno galego adoptar algunha medida ao respecto. E tamén a portavoz de Sumar no Congreso dicía esta fin de semana que o ministro de Transportes, Óscar Puente, está golpeando os petos dos galegos coa súa decisión de non rescatar a AP9. Comparte vostede esta valoración? Gracias. Sí, respecto a primeira, claro que me preocupan as folgas. No que estea na nosa man, facemos todo o posible por evitalas. Eu creo recordar que esta folga está convocada por un solo sindicato que non se quiso adherir ao plan e ao compromiso e ás medidas que se están implantando, para mellorar a atención primaria. É certo que o seguimento está por debaixo do 6%, pero claro, engadido a outras folgas que se produciron nos últimos días, o efecto non é nin moito menos o desexable. Polo tanto, o que vai seguir facendo a Xunta de Galicia, e agardo que este sindicato se acabe sumando, como fixeron os outros sindicatos representantes dos médicos, a ese plan de mellora da atención primaria, e seguiremos poñendo de manifesto, aínda que os que se manifestan contra a sanidade en Galicia nunca fan ningunha referencia a que A folga de médicos, un seguimento máis mayoritario, é contra un estatuto médico que depende do Ministerio de Sanidade do Goberno central. Nunca fan ningunha referencia a eso, por lo tanto, aí tamén se ve o sesgo de certas manifestacións sobre a sanidade pública, pero claro que nos preocupa e claro que seguiremos facendo o posible para intentar reprogramar todo aquelo que se vexa adiado ou suspendido por mor das folgas. Respecto á segunda pregunta, <laughs> bueno, eu recordarei a portavoz parlamentario de Sumar que Sumar forma parte do goberno e que esta broma continua donde pola mañán son goberno e pola tarde e os fines de semana oposición, terá que rematarse, a xente non é parva, e, polo tanto, si creen que o goberno non está facendo ben, que actúen en consecuencia, pero que son parte do goberno e, polo tanto, algo máis que dicilo en entrevistas con medios de comunicación supoño que tenían que facer. Por suposto que nós levamos tempo reclamando, saben que hai un informe elaborado pola Xunta de Galicia onde se acredita que vai ser moito máis costoso para as arcas do Estado e, polo tanto, tamén para todos os españois e todos os galegos, manter as bonificacións ata o final da concesión que proceder a un rescate. Outro día o ministro Óscar Puente xa dixo que no, sin ningunha explicación, como está facendo todas as cousas, eu non encontro outra explicación que a que todos sabemos, que Galicia para eles non é prioritaria e que, polo tanto, lles dá igual incluso o que están reclamando aquí o propio Partido Socialista no Parlamento galego, que demostra despois que alí ten moi pouca influencia. Sumar parece ser que tamén, a pesar de formar parte do goberno. Boa tarde, presidente. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia coñeceuse a semana pasada unha sentencia que, bueno, sobre, por dicirlo así, a desprotección de terreos da zona de Ulloa que iban a acoller a fábrica de Altri, non? A este respecto, dúas cuestións. Unha, si o goberno galego pensa recurrir, porque, bueno, cabe recurso contra esta sentencia do Tribunal de Xusticia de Galicia, e a segunda é que na roda de prensa feita por Adega, que foron os que presentaron esta denuncia, pedíase ou emplazábase ao goberno galego a dúas cuestións. Un era a desestimar os procedementos de autorización ambiental integrada e de concesión de augas a Altri, e outra pedir declarar nula a DIA. Se o goberno galego valora dar estes pasos. Gracias. Primeiro, coñecimos a sentencia, coñeceuse hai pouco, estamos estudiando, non descartamos ni moito menos recurrila. En todo caso, a sentencia é de o que di, refírese a unha documentación preliminar e despois todas as circunstancias ambientais foron valoradas pola DIA. Ahora os recurrentes xa piden cousas que non pedían na sentencia e que teñen pouco que ver en canto ás consecuencias xurídicas co que recurrían e co que dixo a sentencia. Aquí, no fondo, está un pouco a reacción, é dicir, cando mínimo curiosa, no? Creo que moi significativa de todos aqueles que pedían, incluídos as forzas políticas da oposición, incluído BNG especialmente, todos aqueles que pedían que se pechara canto antes o proceso que se refería a posible funcionamento de Altri, ahora están facendo todo o posible para que se alongue, para que vayamos ata o final. Parece que se aclaren, querían ou non querían. Eu xa teño moitas dúbidas. Os últimos inquéritos de sondaxe indican unha baixada da satisfacción dos cidadáns co funcionamento do sistema de saúde. Quería preguntar, pois, que motivos ve vostede para que se dea esta baixada de satisfacción. Lle quería preguntar tamén pola decisión da Fiscalía de presentar unha querela contra o expresidente da Deputación de Lugo, contra José Tomé. Non sei que valoración fai de eso. Gracias. Sí, efectivamente, hai unha baixada, eu a podo entender, un pouco enlazando coa pregunta e a resposta anterior, nestas situacións de folgas continuadas, é lóxico, se están suspendendo operacións, actuacións médicas, lóxico que os usuarios pensen que todo podía ir mellor. En todo caso, a opinión xeral sigue sendo de aprobar a sanidade pública en Galicia. Son consciente de que hubo unha disminución desa valoración positiva. Todo absolutamente comprometido estamos no Goberno da Xunta de Galicia en traballar para seguir mellorándoa, pero creo que está, como tantas cousas que di a oposición, a súa visión catastrofista, calificativos de tercermundista, de desastre absoluto que lle dedican á sanidade pública, amósase unha vez máis que son bastante inxustos respecto da percepción real dos galegos e das galegas, sabendo que baixou e sabendo que temos que seguir traballando para mellorala. Respecto á segunda pregunta, efectivamente, acábase de coñecer. A decisión da Fiscalía de presentar esa querella pola situación do señor Tomé. Mire, respetando a presunción de inocencia, que é o que sempre pedimos, nunca nos dan as forzas da oposición, salvo cando lles toca a eles. Bueno, o que está claro é que teñen que facer un pouco unha retrospectiva das actuacións que pedían en situacións similares. Polo tanto, insisto, respetando a situación de inocencia, haberá que asumir responsabilidades políticas respecto a este paso que se acaba de dar. Eu recordo que o señor Tomé sigue sendo alcalde nun concello e que a decisión de mantelo e a decisión de como diputado na Diputación tamén, de que se manteña como diputado na Diputación, non de que se manteña persoal, pero sí de utilizar sen ningún tipo de remilgos o seu necesario apoio para manter a presidencia da Diputación, eso é unha responsabilidade do Bloque e do Partido Socialista, que se amparaban en parte en que non se producira ningún tipo de actuación no eido xudicial, acaba de producirse. A ver o que din agora, a ver si son mínimamente coherentes ou siguen pedindo para os demais o que non son capaces de facer cando lles afecta a eles. Bos días, presidente. O memorando de entendemento asinado entre Impulsa Galicia e Altri para a chegada de Altri a Galicia foi asinado entre dúas empresas privadas. Vostede dixo a semana pasada que coñece ese acordo. En calidade de que coñece vostede ese acordo de dúas empresas privadas? Hombre, porque había representantes da Xunta de Galicia e, polo tanto, os asuntos que eu considero importantes e que afectan a un tema de interese xeral, como o que está detrás de todo isto, lóxicamente, o meu deber é coñecelo polos representantes que había aí da Xunta de Galicia. Boa tarde. En Impulsa, me refiro. Perdón. Nada. Seguindo co asunto de Altri, vostede falaba agora sobre a decisión do Tribunal Superior de Xustiza que se refire a un documento que era bastante preliminar, pero en calquera caso, fai a Xunta algún tipo de autocrítica neste punto concreto da tramitación do proxecto de Altri? Por outra banda, queríalle preguntar tamén se o PP como partido maioritario con maioría absoluta no Parlamento se vai opoñer a que se faga unha comisión de investigación que xa está anunciando o BNG que a vai pedir. E sobre outro asunto, xa está sobre a mesa o debate sobre candidaturas para o ano que vén en Ourense, por exemplo. Quérolle preguntar se tamén se pode estender isto ao resto das cidades e para o caso concreto de Santiago, se hai a posibilidade de que haxa un cambio de candidato e se houbese, se podería encaixar o perfil de Paula Prado. Gracias. A primeira pregunta, facemos autocrítica. Bueno, decía antes, a sentencia acaba de coñecerse, a teñen, decían esta mañán, os servicios xurídicos empezan a analizala. Si a recurrimos, lóxicamente, é que non estamos de acordo con ela. Volvo a dicir o mesmo, eu non vou criticar os que ditan esa sentencia, criticarei, se non estou de acordo, o contido da sentencia e a maneira de criticalo é recurrir con argumentos xurídicos. Por lo tanto, si a recurrimos é que non estamos de acordo, e xa digo que aínda non sei si se vai recurrir ou non. Respecto a segunda pregunta, cal era? Perdón. Ah, a comisión de investigación, sí, perdón. Bueno, volvo a... Saben vostedes que o BNG tiña unha oportunidade de que houbera unha comisión de investigación simplemente coa súa vontade, o Partido Socialista decidiu utilizala moi a principio de legislatura, pensando que este era o asunto fundamental que merecía esa comisión de investigación. Esa, bueno, cada un que xulgue os resultados de todo iso, e agora propón unha nova comisión de investigación. Eu non tuve en tempo de ler moito a exposición de motivos, a verdad que peguei un repaso, era xusto antes do Consello, pero unha das cousas que pide é que continuemos, creo creo recordar, perdón, se non son moi exacto, que continuemos coa tramitación do procedimento de Altri, os mesmos que decían que se pechara canto antes. Por lo tanto, eu creo que o primeiro que ten que facer co BNG é, o primeiro que ten que facer o BNG, perdón, é aclararse consigo mismo antes de pedirlle aclaracións a ninguén. E a terceira pregunta, bueno, mira, a diferencia de outros partidos, nós saímos, ou polo menos intentamos, salir a gañar e a ser a lista máis votada en todos os concellos. Por lo tanto, os candidatos e candidatas que eleximos, ben sexa novos ou novas, ou que renoven os que xa estaban, vai con ese obxectivo. Por lo tanto, intentaremos escoller os mellores. Creo que quen demostra en moi pouco tempo, non levamos nin 3 anos de mandato municipal, un evidente esgotamento no Concello de Santiago, polo que vostede me preguntaba, non é precisamente a oposición, máis ben é o equipo de goberno. Sí, bos días. Respecto ao que preguntaba o compañeiro sobre a situación de José Tomé, que agora a Fiscalía bueno, presentou esa denuncia. Quería preguntar sobre o caso do se está, bueno, se apoia vostede ao alcalde de Móstoles, que tamén está sendo denunciado, non nun caso xudicial, pero sí por compañeros de partido, por unha situación de acoso sexual, e se tamén cree que debe dimitir se hai un procedimiento xudicial contra el. Pois quería preguntar tamén pola situación que se vive en Oriente Medio. Acabamos de ver que este fin de semana lanzouse un ataque de Israel e Estados Unidos contra Irán sin o consentimento das Nacións Unidas, ningún tipo de aclaración ao resto da comunidade internacional. Acaban de saír uns datos que Galicia importa derivados principalmente do petróleo de Oriente Medio en torno a 700, o pasado ano en torno a 700 pico millóns. Quería preguntar como cree que pode afectar esta situación á economía de Galicia, vendo que hoxe xa os mercados estánse pois tendo bastantes problemas, incluso hai unha subida moi grande do petróleo e do gas licuado. E sobre o tema da folga da sanidade, queríalle preguntar, hoxe Omega insistía en ter unha reunión con vostede, pedía ter unha reunión directamente co presidente da Xunta. Non sei se vostede está disposto a reunirse con eles e tamén se vamos a coñecer hoxe os datos da afectación, porque, bueno, a Consellería emite sempre unha referencia de datos sobre o que está afectando a folga do Estatuto Médico en canto a digamos, a asistencia, consultorios, operacións si vamos a ter tamén esa referencia hoxe do que está afectando esta folga da atención primaria pois, aos usuarios. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, eu creo que o que temos que ser, e o que a xente agradece e recoñece, e demanda, se non é así, é ser coherente nas actuacións. Por eso me refería antes ao do señor Tomé. Xa, respecto á postura concreta, de verdad que é un caso que non... Eu procuro falar do que coñezo, o que coñezo son os actores políticos en Galicia e as decisións que toma cada partido. E por eso me manifestei antes como me manifestei. Como pode afectar a economía de Galicia? Evidentemente, unha situación de guerra nunca é desexable, e, sen dúbida, impactos positivos dubido moito que os teña, máis ben estou seguro. O que haberá que agardar é certo, decíase onte en moitos medios de comunicación, que o suministro de petróleo, de produtos, de combustibles, no noso país, e polo tanto tamén en Galicia, está bastante diversificado e polo tanto o impacto podía ser menor que noutras zonas, pero lóxicamente, por moitas razóns, pero vostede íbase á derivada económica, unha situación de guerra, de conflito, non é desexable nunca. Respecto á terceira pregunta, aquí hai unhos organismos de representación sindical donde este sindicato non está representado e, por lo tanto, como non está representado, creo que non tería moito sentido saltarse esta situación de non representación que deriva dos procesos de elección e decir que ten que haber unha reunión directa co presidente da Xunta. Tiveron varias reunións coa Consellería de Sanidade e eu lle podo asegurar que eu non lles vou decir nada diferente ao que lles están dicindo os representantes da Consellería de Sanidade, que, por suposto, me teñen informado. E respecto si van sair os datos ou non, pois a verdade o descoñezo. Intentamos ser transparentes para que se saiban os impactos das folgas. Insisto, o seguimento desta en torno ao 6%, pero lóxicamente si ten consecuencias en suspensión de actividades médicas, non vexo ningún inconveniente para non dalas a coñecer. Moi ben, moitas gracias.